Estás a escoitar Ágora, un espazo onde chegarte os contidos do Consello da Cultura Galega en formato podcast. Seteventos Nordés, a relación de Galicia con Francia, Alemaña, Suiza e Centroeuropa. Unha viaxe con figuras como Osorio ou Sofía Casanova. Un podcast do Consello da Cultura Galega nas voces de Gabriel Fuentes e David Gesteira. Que fixeron realmente os suevos por nós, Que nos trouxeron? Nada. Absolutamente nada. A ver, as comunidades de montes. As comunidades de montes non contan. Pero sendo xustos, seguimos gestionando monte man común dende aquela. Tens razón, sí. Vale, sí, as comunidades de montes. Pero aparte diso, nada. A ver, o sistema parroquial... O parroquial? Sí, a organización en parroquias. Aínda a usamos. Tens razón, sí, é certo. Vale, comunidades de montes e parroquias. Pero nada máis. A toponimia. Que toponimia? Home, Montariz, Viariz, Tuimil e moitos topónimos acabados en Ariz son suevos. Está ben. A ver, comunidades de montes, parroquias e topónimos. Pero non deixaron nada para a historia. Nada. A ver, o reino dos suevos en Galaecia foi o primeiro reino cristián de Europa. Iso foi unha cousa puntual. Vale. Primeiro reino cristián de Europa. Pero económicamente non fixeron nada. Nada. A ver, se nos poñemos o de Requiario, contaría. Que pasa con Requiario? Eu penso que Requiario foi o primeiro rei xermano en acuñar moeda co seu nome. En toda Europa. Tens razón, sí. A parte das comunidades de montes, das parroquias, da toponimia, do primeiro reino cristián e da moeda esa, que fixeron realmente os suevos por nós? Nada. Benvidos e benvidas a Seteventos, o podcast promovido polo Consello da Cultura Galega, onde exploramos o fío universal que conecta Galicia co resto do mundo. Con cada episodio, con cada evento, ponemos o foco nos intercambios entre a nosa cultura e a dos outros povos. Estas viaxes non serían posibles sen os testemuños, as historias e os documentos recollidos e conservados polo propio Consello da Cultura Galega. Contidos que, por certo, están aberto para quen queira seguir mergullándose nestes relatos que vos presentamos en Seteventos. Eu son Gabri Fuentes. Eu son David Gesteira. En este sexto episodio deixámonos levar polo vento do Nordés para descubrir a conexión de Galicia con Francia, Alemaña e Suiza. Vamos alá, poñamos rumbo. Seteventos, capítulo 5, Nordés. Comezamos cun obxecto pequeno, pero de enorme significado. Visualizade unha moeda de prata de apenas 2,5 gramos, acuñada entre o 448 e o 456 despois de Cristo. No anverso, a efixe do emperador Honorio, falecido había xa un cuarto de século. No reverso, unha coroa de loureiro, unha cruz e unha lenda en latín que di por orde do rei Requiario. Un rei suevo que gobernou a antiga Galaecia e que, convertido ao catolicismo, foi o primeiro monarca bárbaro desta condición e tamén o primeiro rei bárbaro en inscribir o seu nome nunha moeda. A cuñase realizouse en Braga, entón capital administrativa da provincia. O interesante é que reivindicaba o seu poder usando a lingua do imperio, o latín. Un xesto político e simbólico. Requiario apropiábase dun modelo imperial para dicir, en silencio, nós tamén temos poder, nós somos poderosos, case como en un eco do imperio. Esta moeda, da que só se atoparon 4 exemplares, é un dos obxectos do catálogo Galicia 100, un catálogo que narra a nosa historia a través de obxectos dende o Paleolítico até os anos 90. Porque aqueles povos chegados polo nordés de Europa non só ocuparon un territorio, deixaron nel unha pegada que sobreviviu sobre todo nas palabras. Na lingua, nos nomes, na forma de nomear lugares, Galicia é un país con máis de 38.000 entidades de poboación, unha densidade toponímica brutal. E é lógico preguntarse, está escrita a nosa historia na toponimia? Cunqueiro dicía que os galegos somos un pobo de mestizos. Aquí confluíron culturas diversas, romanos, celtas, suevos e moitas outras. E algunhas das súas pegadas seguen vivas na lingua a día de hoxe. Ana Boullón. Todas as linguas están formadas por diferentes componentes. Se miramos a nosa toponimia, reflicte, a nosa antroponimia, reflicte moi ben todos eses movimentos históricos que houbo ao longo das épocas.
Reflicte moi ben, pero dunha maneira un pouco especial, porque, por exemplo, na antroponimia xa non temos nomes dos nomes indoeuropeos que había en Galicia cando chegaron os romanos. Se eu fose un país vivindo na Galicia non me se estarían de moda para poñerlle ao meu fillo. Os nomes de moda empezaron realmente no século XII, no século XIII. Foi pola influencia das monarquías, porque os reis asumían nomes de orixe xermánica. Entón, houve unha distribución de arriba a baixo, non? Da monarquía, as clases nobres, e despois acabaron abaixo. Así que, se ti foses un pai do século X, buscarías que formas che agradaban máis e combinaríalas, e xa está. Femenino, Ildontia, que deu lugar a Aldonza. Gontrode, tamén é femenino. Goldregoto, masculino, Ranimiri, que é Ramiro. Creo que moitos non se axeitan aos gustos modernos. Se falamos de toponimia, nomes como Allariz, Beariz, que significado teñen estes sufixos? Este tipo de denominación toponímica baseábase nos nomes persoais do dono da vila. As vilas eran naquel momento uns establecementos agropecuarios, granxas, non? Era unha casa, a casa do señor, con todas as dependencias que había, animais, terras, esos eran vilas. E entonces era o nome da vila máis o nome do dono en xenitivo. O exemplo que acabas de darte, Vila Aliariki, pois dá Allariz. Entón, falas da terminación iz. Por que? Porque eses nomes acababan na partícula riku, que era moi frecuente na antroponimia xermánica, e de riku, riki, e de riki, riz. Entón, sí que é un trazo morfolóxico que hoxe nos serve para saber que moitos deses topónimos son xermánicos. A pegada dos suevos quedou na nosa lingua, nos nomes das aldeas e das persoas, case como un ronsel invisible que seguimos a pronunciar séculos despois. E logo, séculos máis tarde, chegou outro vento do norte, Francia, un vento que non só deixou palabras, senón tamén formas culturais, modelos políticos e mesmo a idea dunha Galicia que podía dialogar en pé de igualdade coa Europa medieval. Diso fala o século de Xelmírez, unha das publicacións referencia do Consello de Cultura Galega ao respecto da figura de Diego Xelmírez. Imos situarnos. Estamos a comezos do século XII, en 1100 aproximadamente. Galicia comeza a abrirse cara a Europa a través do camiño francés. E na década de 1120, Diego Xelmírez, xa como arcebispo de Santiago, impulsa unha transformación que conecta Compostela directamente co corazón político e cultural da Europa medieval. Foi nun contexto de reformas. Afonso VI, que morre no ano 1109, xa introducira influencias francesas coa chegada dos borgoñóns e as alianzas con Cluny. Xelmírez herda ese impulso e leva máis lonxe. Importa modelos arquitectónicos europeos, sobre todo franceses, para completar a catedral románica, que se estaba construindo desde finais do século XI. As técnicas que se aplican en Compostela son comparáveis ás de grandes trazos de peregrinación como Toulouse ou Conques. Estamos falando dun momento moi concreto, entre 1100 e 1140, cando se levantan os tramos fundamentais da catedral e se consolida o seu carácter europeo. O volume, o século de Xelmírez, sinala que é nese período cando Compostela se converte nun laboratorio artístico ligado ás rutas ultrapirenaicas. Pero Xelmírez non foi só un impulsor da arquitectura. Actuou tamén no plano político e eclesiástico. Viaxou a Roma, conseguiu o palio da man do Papa Pascual II e reforzou a posición de Santiago como sé metropolitana. A documentación recolle que mantivo relación directa coa curia pontificia, nun momento en que os centros de poder estaban en Francia e Italia. E isto non é casual. O modelo de reforma eclesiástica procedía de Cluny, un mosteiro francés fundamental nesta renovación. Con Xelmírez, Galicia adoptou ese modelo. Introducíronse novas prácticas de organización do territorio e impulsouse a cultura escrita nos mosteiros, seguindo o exemplo francés. A nivel cultural, entre o ano 1129 e o 1139 prodúcese algo clave. Compílase obras como o Códice Calistino e continúa a historia compostelana. Estes textos presentan Compostela como centro de peregrinación internacional e inclúen lendas que vinculan Galicia con Francia, como a viaxe de Carlomagno guiado polo Camiño de Santiago. A idea é clara. Baixo o impulso de Xelmírez, Galicia deixa de mirarse como periferia e comeza a presentarse como parte da Europa cristiá. Os edificios, os libros, e incluso a maneira de gobernar a Igrexa,
amosan esa apertura cara ao nordés. E todo isto está ben documentado no estudo do Consello da Cultura Galega, o século de Xelmírez, que explica como este momento histórico foi decisivo para situar Galicia na rede cultural e religiosa europea, un período que vai aproximadamente de 1075 a mediados do século XII, e cuxa pegada aínda podemos ver hoxe na catedral e na memoria do Camiño. Damos agora un salto no tempo para falar dun autor que levou Galicia ou a galeguidade ao seu xeito co vento do nordés mediante as súas letras. Ramón María de Valle Inclán, un escritor que poderíamos dicir tamén participou deste diálogo entre Galicia e Europa. Sí, hai varios aspectos relevantes da súa figura que, de seguro, sorprenderán a máis de algún ouvinte. Por exemplo, Valle Inclán estaba sendo traducido mesmo antes de ser un literato de referencia en España. Fora tiñano máis claro. Pero non polo esperpento, que é polo que lembramos máis. Polo ciclo das sonatas, cando aquí aínda se discutía sobre o seu estilo, xa se publicaban traducións entre 1906 e 1936. Eran vistas como literatura refinada, cun aire case decadente. Javier Serrano Alonso. Hasta haberse traducido las sonatas a 10 idiomas distintos, en vida de Valle Inclán. Es una cantidad enorme de lenguas. Esto explica, en gran medida, que cuando por cualquier razón Valle Inclán es mencionado en prensa o en estudios extranjeros, siempre se privilegia la información de que sea el autor de las sonatas. Siempre la tarjeta de presentación. A materia galega foi determinante. Como lembra Castelao na conferencia Galicia e Valle Inclán, pronunciada na Habana no 39, Valle Inclán é un fillo de rexurdimento. Cuando se procuraba profundizar en sus contenidos, los tópicos eran aún mucho más crecidos, gozando siempre de un indiscutible protagonismo su natural gallego. Fuera de España, Galicia era vista como una tierra de ensueño, poco incardinada con el resto del país, mística, un tanto fantasmagórica y propicia a todas las pasiones, positivas y negativas. Y Valle Inclán era no solo un producto de tal tierra, de una tierra así, sino que además era su mejor retratista. Tamén hai documentación visual fascinante, caricaturas publicadas en revistas europeas que o representaban máis como un pensador visionario que como un bohemio radical que aquí acostumamos imaginar. A súa figura viaxaba igual que os seus textos, e isos en redes sociais, só a forza das ideas. En resumo, Valle Inclán internacionalizouse antes de ser canonizado aquí. Se queredes descubrir isto con detalle, podedes consultar os materiais disponibles na web do Consello da Cultura Galega, o catálogo Outros Verbos, Novas Lecturas, Valle Inclán traducido. Alí entenderedes que Valle Inclán non só escribiu desde Galicia para o mundo, senón que foi o mundo quen, antes que moitos de nós, soubo escoitar a súa voz galega. E chegamos ao momento do apuntamento biográfico deste episodio. Escollemos a unha muller que narrou a historia en presente, dende o miolo dos acontecementos, unha correspondente entregada e unha xornalista comprometida coa verdade. Sofía Casanova, A Coruña, 1861, xornalista, escritora, políglota, pioneira. Segundo indican as hemerotecas, entregou 860 artigos ao ABC e 200 noutras publicacións. Traballou desde as frontes da Primeira Guerra Mundial, documentou a Revolución Rusa e mesmo entrevistou a Trotsky, mas tamén apoiou os sublevados co golpe franquista. Casanova non só contou a guerra. Entrou nas casas, nos hospitais, describiu a dor, a miseria e a dignidade das mulleres e dos soldados. Unha crónica humana e non só histórica. Co auxe do nazismo, Casanova inicia unha serie de reportaxes de denuncia que lle traerían problemas coa súa cabeceira, o ABC. Chegou a ser proposta pro Premio Nobel de Literatura. Foi membro correspondente da Real Academia Galega desde 1906 e recibiu a Gran Cruz da Beneficencia por suscripción popular. Con todo, en Galicia, durante anos, apenas a lembramos. E mentras, en Europa documentaba revoltas, guerras e persecucións. En Galicia era amiga de Emilia Pardo Bazán, participaba cos faladoiros da cova céltica e regresaba cada verán á súa terra. Mesmo nos momentos máis duros, mantivo vivo galego a través da súa compañeira Josefa López Calvo. Correspondente de guerra, defensora dos vulnerables, muller que escribía para salvar almas cando os corpos xa non tiñan remedio. Todo abuso de poder encende unha xorda rebeldía dos maltratados. E así remata a súa viaxe, Poznan, Polonia, 16 de xaneiro de 1958. Lonxe da Coruña, onde nacera, pero coa súa voz viva nos arquivos, nos xornais e agora tamén neste vento do Nordés. Sofía Casanova, a galega que contou o mundo dende as trincheiras da historia. Se cadra, ao falar dunha galega que contou a guerra desde a primeira liña, como foi Sofía Casanova, é inevitable preguntarnos que papel xogou Galicia neses grandes conflitos globais. Porque aquí non houbo fronte de combate, pero si un interese estratégico enorme. Hai un elemento que explica moitas cousas.
o wolframio, o chamado ouro negro galego. Para afondar neste tema falamos con Emilio Grandío, historiador especializado na relación de Galicia coa Segunda Guerra Mundial. Da guerra Galicia é relevante no sentido de que, primeiro, por unha situación claramente xeoestratégica, por aquí toman referencia todos os buques, se xan de guerra ou non, todos os mercantes, todos os avións tamén. En segundo lugar, podería decir clarísimamente tamén a súa interrelación, evidentemente, coa fronteira portuguesa. En terceiro lugar, podería ser perfectamente tamén a utilización de recursos materiais, minerais de todo tipo. Por que o wolframio galego era tan importante para a maquinaria militar alemá? O wolframio era unha terra rara daquela, non, para entendernos, non como outras cousas, cobre, etc. Non? A súa utilización é evidente, sobre todo cando a Alemania se lle pecha prácticamente a principios da Segunda Guerra Mundial a capacidade de importación de wolframio por parte de China e, polo tanto, ten que buscar recursos de wolframio en outros lugares, preferentemente en Europa, desa Europa que suba prácticamente a altura do ano 40-41 e prácticamente sube, non, na súa totalidade, vendo unha maneira de outra, indirecta ou directa. Os recursos de wolframio en Galicia son aproximadamente o 70-80% do total do que existe en España. É ben certo tamén que a zona portuguesa, especialmente no norte, tamén ten abundantes xacimentos de wolframio, maiores incluso que os galegos, pero, sin embargo, toda a zona encuberta dende unha unidade é unha zona potencialmente necesaria, estratégicamente moi relevante para o rumbo da Segunda Guerra Mundial neste sentido, non? No sentido, sobre todo, especialmente, como vemos tamén, do wolframio e de outros minerais, que xa digo, non só diso. Como vivía isto a xente? Ti dis que era moi consciente do contraste entre a pobreza xeral e as grandes fortunas puntuais. O que sucede que aqueles que teñen información, aqueles que teñen capacidade de poder, aqueles que teñen as influencias da ditadura franquista, evidentemente aproveitase de todos esos recursos, deses beneficios. E de aí que, como todos sabemos, está referenciado por moitos sitios, almacéns nos que se, digamos, almacéns de portos, como por exemplo da Coruña, aparezan cheo de wolframio no remate da Segunda Guerra Mundial, ou que, por exemplo, se atopen cartas con pedacitos de wolframio nas correspondencias, en algunhas correspondencias así que quedan así, e que, claro, un pedacito de wolframio era unha riqueza. Este vento do Nordés que nos chega hoxe trae memoria de camiños que van a Berlín, a Compostela e tamén a Viveiro. Porque hai galegos que entenderon Galicia mirando cara ao norte. Un deles foi Lois Tobío Fernández, diplomático, xurista, tradutor e membro da xeración Nós. Un galego que, como a poucos, fixo de Europa un espello e de Galicia unha voz. Eu son Lois Tobío Fernández, que nacín en Viveiro no ano 1906. O meu pai era mestre en Viveiro e cando cumplín os 10 anos pideu o traslado a Santiago para que eu pudera comezar o bacharelato. Fixen o bacharelato e a carreira de Dereito. Cando comecei a carreira tiña 16 anos apenas. En 1923, sendo ainda estudante universitario, é dos fundadores do Seminario de Estudos Galegos. Coñecín a algúns condiscípulos que tiñan xa metido o ferrón do amor á súa terra, e teño que citar moi en primeiro termo a Fermín Bouzabrei, pero tamén Filgueira, que traía o espírito recollido en Pontevedra de Castelao e máis de Losada Dieguez. Era tempo de abrir portas, estudar Galicia co rigor moderno e facelo en galego. En 1929 marcha a Berlín con bolsa de estudos, onde se forma con grandes figuras do dereito como Hermann Heller e Carl Schmitt. A súa estadía en Alemanha marcou toda a súa traxectoria, e anos máis tarde, Tobío traduciría ao español a Teoría do Estado, a obra máis coñecida de Heller. Pero Tobío non só aprende en Europa, tamén leva Galicia con el, promove contactos entre os intelectuais galegos e o Romanisches Seminar de Berlín.
do que acabaría beneficiándose Risco. E así, dende o norte, comeza a construir un galeguismo moderno, europeo, culto consciente da súa identidade. En 1933 enfróntase a un tribunal presidido por Américo Castro e ingresa por oposición na carreira diplomática. Trasladas a Bulgaria e en Sofía exerce de secretario da Embaixada Española. Lector incansable, visita museos, asiste a conferencias, aprende búlgaro e percorre os países da contorna. Deixa penetrar Europa nel. Era consciente de que construir Galicia tamén era imaginala. Galicia é unha idea. E Tobío axudou a formular esa idea co Estatuto do 36, como membro do seu Consello Executivo. Despois chegaría o golpe fascista, fiel á República, diplomático en Sofía, exiliado en Cuba, México e Uruguai, onde funda o Colexio Ruiz de Alarcón, impulsa a emisión sempre en Galiza e redacta os documentos do primeiro Congreso de Emigración Galega no ano 1956. En Montevideo traballa como xornalista, traduce a Gese e a Man e asesora a Castelao na creación do Consello de Galiza e mantén viva a cultura galega alén do mar. Volta a España en 1963, reingresa na carreira diplomática en 1974, presidente do Seminario de Estudos Galegos ata o final, e recibe homenaxes como o Pedrón de Ouro no ano 1984, o Premio das Artes e das Letras de Galicia no ano 1999 ou o Plácido Castro de Traducción no ano 2002. Falamos do Nordés como ese evento que nos une co norte de Europa, pois hoxe imos seguir ese fío con dúas mulleres que de algún xeito van en direccións opostas. Unha é galega, que marcha cara ao norte e ali se converte nunha das grandes actrices do século XX. E outra, muller do norte, que chega a Galicia e que queda aquí atrapada polas voces da nosa tradición. Falamos de María Casares e de Dorothée Schubart, dúas biografías moi distintas pero cun punto en común moi potente. As dúas fixeron da cultura galega algo universal. Empezamos con María Casares. Nace na Coruña, en 1922, filla de Santiago Casares Quiroga e Gloria Pérez Corrales. A nena vitola medra entre a rúa Panadeiras e os veráns en Montrobe, ata que a guerra o rompe todo. En 1936 marcha exiliada a Francia co súa nai. En París reconstrúe a súa vida en riba dun escenario. Con 20 anos xa é María Casares, actriz de referencia no teatro francés, aplaudida pola crítica e polo público. Participa en filmes míticos como Les Enfants du Paradis ou Orphée. Traballa no Théâtre National Populaire, percorre Europa e América Latina, converte o exilio nun lugar desde o que falar o mundo. Pero nunca deixa de ser galega. Nos anos 50, en Bos Aires, o exilio galego recíbea como un símbolo, a nena que marchou e que triunfa fora, sen renunciar á súa memoria. Despois, na madurez, chegan os grandes recoñecementos, Premios Molière, Nacional de Teatro en Francia, homenaxes, a Maison María Casares en Alú, como Casa Museo e Centro Cultural, tamén aquí, filla predileta da Coruña, Medalla Castelao, aínda que ela nunca chegou a volver a Galicia. No fondo, María Casares é un deses casos en que Galicia viaxa cara ao norte e queda ali, na lingua francesa, nos teatros de París, nas cartas con Camille, nesa oficina de protección de refuxiados que leva o seu nome, Galicia proxectada dentro do exilio. E despois temos o camiño inverso, unha muller que chega dende Suíza e Alemaña e queda engaiolada pola música dunha Galicia rural que estaba a piques de desaparecer. É Dorothée Schubart. Dorothée medra nunha familia protestante, culta e moi musical. Estuda musicoloxía e composición en Basilea, Múnich, Salzburgo, Colonia e nos anos 70 comeza a interesarse pola música tradicional europea. Compila en Balcáns, Poitou, Turquía... En 1977 grava en Andalucía, Valencia, e un ano despois chega a Galicia. Interésalle o canto arcaico, esas melodías antigas que noutras partes de Europa xa desapareceran. Aquí descobre un mundo. O que me interesaba de música era chegar a raíces primeiras, e isto xusto hainos aquí. Moitas destas melodías de romances, de segas, de coplas. Coplas, lendas, contos, variantes lingüísticas, unha riqueza que non imaginaba. Entre 1978 e 1983 percorre preto de 100 concellos e uns 250 lugares. Fala con máis de 600 informantes, recolle case 2000 melodías. Viaxa en autobús, a dedo, andando, dorme en pensións e nas casas da xente, comparte cociña e tarefas cos mulleres que lle cantan, todo este traballo xunto con Antón Santamarina. E foi de pueblo en pueblo, e de verdade non sabías se andabas por un camiño ou se era un río seco por onde andábamos, cheo de para arriba, para baixo. É increíble. E agora hai carreteras, non funciona así. Estivemos traballando, 8 anos ou 10 anos seguidos. Ela facía
O seu traballo de campo viña e logo transcribía como podía os textos, e entonces eu volvía a escoitalos e a corrixilos o que podía e tal. Acaba cristalizando no Cancioneiro Popular Galego, 7 volumes publicados pola Fundación Barrié entre 1984 e 1995. O Cancioneiro non é só un libro grande, é unha nova maneira de estudar a nosa música tradicional. Clasificar melodías, ver como se relacionan letra e música, poñer orde nun patrimonio que ata entón estaba espallado. Hoxe, grazas a ese traballo, podemos escoitar as grabacións orixinais no mapa sonoro de Galicia e no arquivo sonoro do Consello. Se pensamos, son dúas imaxes especulares. María Casares, unha galega que leva consigo a memoria da infancia e se converte en gran actriz europea recoñecida en Francia, é símbolo do exilio. Dorotea Xubar, unha musicóloga centroeuropea que chega aquí, se enamora das nosas voces e construe desde Galicia unha obra de referencia para toda Europa. Unha traballa co teatro, co corpo e coa palabra dita, monólogos, traxedias, Lorca, con Camí, na procura do autor, como expresaba ela nunha entrevista na Argentina dos 60. En todas as obras que puedo elegir, siempre busqué más bien el universo de un creador, más bien que un personaje, ¿comprende? Un personaje, bueno, es divertido hacerlo, pero luego pues se acabó. Es un trabajo divertido, interesante, porque siempre es interesante buscar, pero lo que a mí me interesa en el teatro es olvidar el mundo, no olvidarlo, pero transformar el mundo en que vivimos en otro mundo que me ofrece un creador. A outra traballa co canto anónimo, coas voces de mulleres e homes que nunca pisaron un escenario, pero que gardaban séculos de memoria oral nas súas cancións. María Casares demostra que unha galega pode ser central no teatro europeo sen renunciar ao seu pasado. Dorotea Xubar demostra que unha investigadora de Suiza pode ver en Galicia un laboratorio musical único e dedicarlle a vida a recoller, analizar e compartir este tesouro. Dúas trayectorias enlazadas polo mesmo vento do Nordés, un vento que leva fora a infancia dunha actriz da Coruña e que nos trae ata aquí, unha musicóloga que axudou a guardar as nosas cancións para sempre. E con música de Pepito Riola ímonos despedindo deste episodio. O Mozart galego, neno prodixio nacido en Betanzos en 1895, pianista extraordinario que encheu salas de Europa e América e foi alcumado o rei do piano. Un talento precoz que deslumbrou en Leipzig e Berlin Hall e que, despois da guerra e da morte da nai, acabou prácticamente esquecido e na miseria, nun piso alugado en Barcelona onde morreu en 1954. Durante décadas pensamos que a súa música se perdera baixo as bombas de Berlín, ata que unhas partituras chegadas a Ferrol permitiron ao Consello da Cultura Galega restaurar e recuperar a súa obra. Hoxe podemos escoitar grazas, entre outros proxectos, o disco José Riola, Orchestral Music coa Real Filarmonía de Galicia. Así que deixámosvos con esta música post-romántica e fondamente melancólica da Riola, un dos nosos compositores máis universais. Esperámosvos no próximo episodio de Sete Ventos. Ata sempre. Descubre máis voces e ideas en consellodacultura.gal/agora.